Hoxe es un vento e ti levantas un ciclón. Quero sentir o teu corazón. Son o terremoto no teu templo. Auja que prendín o teu carón. Dalle duro mai pam, barra pa pa pam pam. Barra pa pa pam pam. Anágame máis pan. E xa sabes que polo pan bailo can. Ben, cando falamos do orgullo, falamos realmente de moitas cousas, non? Falamos, nalgúns casos, de celebración, iso sí, pero tamén de reivindicación. E é moi importante seguir reivindicando o orgullo desde un punto de vista de debate, de confrontación e de exixencia tamén. O feito é que, ainda que pensemos que a igualdade pode estar conseguida nalgún extremo, non é certo. Os estudos que temos na Galiza dignos que as cifras de violencia de xénero, incluso entre vós, entre a rapazada, entre a xente de 9 a 15 anos están crecendo cada vez máis, e os movimentos de o que se chama desdemocratización global, é dicir, de lesión dos dereitos humanos, son cada vez maiores. Non hai un estudo do Centro Reina Sofía do ano 2022 que nos apunta a isto, non? Dunha dificultade na construcción e no mantemento de dereitos sociais. É por iso que é cada vez máis importante, eu diría, reivindicar o orgullo como unha celebración de loita, como unha loita pola defensa dos dereitos humanos. Que xa sabes que polo pan bailo can.